O Cidade de Ribeira salta o liderado na primeira Galicia tras vencer ao Calo e despois do empate entre o Lalín e a Esteirana. O Puebla tamén firmou tabúas contra o Vallo. Esta undécima xornada da primeira Galicia deixou resultados positivos para os equipos da comarca. O único que se fixou coa victoria no seu encontro foi o cidade de Ribeira, aínda que o Puebla e a Esteirana sumaron un punto ao firmar o empate nos seus respectivos duelos. Os ribeirenses trouxeron da súa visita ao calo unha victoria que suma algo máis que tres puntos. Os xocadores dirixidos por Manuel Ángel Pena asaltaron tamén a primeira praza da Liga, xa que o líder Olalín pinchou no seu partido. O Cidade de Ribeira saiu coas ideas claras ao campo e co xetivo de conseguir os tres puntos. Iago Rivas puxo por diante os visitantes cun gol no minuto 30, aínda que o Calo igualou a partida no 61 dende o punto de penalti. Sen embargo, apenas sete minutos despois, Cristian Lojo fixo segundo para os ribeirenses, levando a vitoria para casa e facéndose co liderado. Primeiro posto que perdeu o Lalín tras empatar a dous na casa contra os Teirana. Os Muradans afrontaban o partido co de volver a senda do triunfo e a pique se estiven onde firmalo. Os locais adiantaronse no minuto da zoito, gol que igualou Oliver Fernández no 33. Xa na segunda metade, os desteiro colleron vantaxe. No 48, Elías Russo fixo o segundo para esteirana. E cando se mellaba que os tres puntos ian para muros, empatou o Lalín cun gol en propia de Manuel Tobío. O final, reparto de puntos que deixa o cadro murada décimo quinto. O Puebla, pola súa banda, visitou o campo do Baio, donde tamén conseguiu un empate. Os xogadores de Xesús Baleato tiveron que remar no marcador. Os locais adiantaronse no electrónico no 51, tanto que igualou Diego Bendaña no 52. No 54 o Baio volveu a poñerse por diante e o empate pobrense chegou no 63 dende o punto de penalti. Xa no 79 os locais fixeron o terceiro, tanto que igualou de novo o Puebla grazas ao gol de Eduardo Abeijón no 81. O final un empate a 3 e un punto máis para o Puebla que agora mesmo é un décimo na primeira galega.